O Centro de Día de Sanxenxo realizou este luns unha xornada de portas abertas para que as familias poidan coñecer de primeira man como é o día a día dos seus maiores. A xornada asistiron a conselleira de Políticas Sociais e o alcalde da vila. Ambos puxeron en valor o bo estado e o bo funcionamento do Centro de Sanxenxo, que está preto de cumprir os 20 anos. Quero dicir que este centro é un centro moi importante para nós, presta un servicio nestes momentos a 62 familias, dúas desas familias son do Concello do Grove, que lle agradecemos que veñan aquí ao centro, porque nós somos internacionales, como saben, e prestamos servicio a calquer persona que o necesita se está nas nosas posibilidades. Entón, o centro, por nada, esta visita que facemos hoxe, xornadas de portas abertas, eu creo que ven moi ben para iso, para, de alguma maneira, animar as familias que o utilicen. Aproveitando a visita, a conselleira lembrou que aínda está aberto o prazo para que as familias con persoas maiores a seu cargo se sumen ás axudas de respiro familiar. Queremos coidar das persoas maiores, pero tamén queremos continuar coidando de quen coida. Por eso, todas as persoas que teñen aquí unha persoa maior dispoñen desos 800.000 euros que poxo a funcionamento a Xunta de Galicia para que as persoas coidadoras o soliciten e poidan levar a súa persoa maior a unha residencia, tamén contratar un coidador. Nesta convocatoria, ademais, a Xunta inclúe os centros de día, o que permite que os coidadores tamén teñan descansos. O que queremos é que os coidadores tamén descansen, tamén disfruten de tempo libre, que poidan facer as súas tarefas do día a día sabendo que as persoas maiores poden ir en calquer momento e disfrutar desta convocatoria de respiro familiar que pusemos en marcha dentro da Xunta de Galicia. Tanto o alcalde como a conselleira anunciaron que continuarán traballando para mellorar o envellecemento activo dos seus maiores. Colaboración que pode pasar pola creación de cursos para aumentar os seus coñecementos con dispositivos digitais.